O Goberno de Noia e o BNG únense para impulsar vivenda pública na vila. Quérense crear 30 vivendas que se destinarán a alugueiro social. O BNG de Noia e os partidos que forman o Goberno da vila chegaron a un novo acordo no marco do pacto de investidura que deu pé á formación do novo executivo. Nesta ocasión avánzase en materia de vivenda social. Esta vez, o acordo que chegamos é a cesión dunha parcela municipal no barrio de San Lázaro para a construción de máis de 30 vivendas de protección oficial. Sempre e cando, claro, o Instituto Galego de Vivenda e Solo teña a ben cumprir co seu cometido e aceptar esta cesión e levantar ese edificio. Esta cesión, ademais, vaise facer cunha serie de condicionamentos a proposta do propio BNG, é que entendemos que esas vivendas, esas máis de 30 vivendas de protección pública, pois deben ser destinadas ao aluguer accesible. Suárez apuntou que técnicos da Administración Pública e organizacións internacionais na materia sosteñen que destinar estas vivendas de protección pública á venda. Pois co paso do tempo termina no mercado libre, termina sendo vivenda libre e, polo tanto, deixa de ter esa función social que se lle dá desde as administracións e con cartos públicos. Polo tanto, ese é o primeiro condicionamento, non? Que é a cuestión de que sexa vivenda pública, pero vivenda para aluguer accesible, o que, sen dúbida, mellorará a oferta e os prezos do aluguer no concello de Noia, que agora mesmo é casi imposible acceder a unha casa, a unha vivenda. E outro dos condicionantes que se lle porá sobre a mesa o IGUS é que se construa ese edificio nun período de 2 anos. Senón, se procedería á reversión da parcela para o concello de Noia. E por último, hai unha terceira condición que se lle impón ao Instituto Galego de Vivenda e Solo para a cesión desta parcela, que é que o baixo do propio edificio quede en mans do concello para que poida ser este baixo destinado a servizos municipais, como pode ser, por exemplo, un centro de día, se finalmente se decide que esta é a localización idónea para situalo. No caso de que finalmente o centro de día se localice noutro emprazamento, o concello poida contar con ese baixo para mellorar os servizos e a calidade de vida da cidadanía de Noia.